Veña, señoras, señores, que tal? Son as 6:38 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, ahora que te moves, vente a min. Vente, amigo, vente, a despaciño, a despaciño, a despaciño. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, xa sabedes o que tedes que facer, @Voltas co Prato, e están penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas que son... Bueno, hai que aguantalas, que máis dá? Vamos a recibir cun fortísimo aplauso, por favor, a don Xulio Mato, a don Xoán Quemeixeiras, un aplauso para eles. Pois aquí están, don Xulio Mato, don Xoán Quemeixeiras. Xoanqui, que tal? Moi ben. Canto tempo, sin verte por aí? Unha semaniña, Unha por aí. semana, bueno, unha semana polo aire, nin polo vento. Unha semana sin ti, unha semana moi dura. Pues moitas gracias, amigo. Este Xulio, biche. Eu teño máis visto... E é certo, eu teño moi visto a Xulio Mato porque acuses de recibo, señor Xulio Mato, Sí. que pasou o sábado. Pois fomos a Ribadeo. É que? Boa terra. Que? Que guai. Espectacular. Conta aí o que pasou. Espectacular. A xente, o pobo que vamos a chamar casi Bueno, cidade... a vila é preciosa, é unha pasada. Se alguén non estivo en Ribadeo porque non ten vida, ou non pode, que vaya a Ribadeo, porque é moi, No, moi, porque además moi bonito. falamos os dous que pasamos moitas veces, pero nunca paráramos. Sí, sí. E a min encantou, me vou parar, Prometo parar este verán, Sí, vou sí. ir un fin de, seguro. E temos saúdos para cativos e cativas que viñeron por ali, que querían o libro de Voltas co Prato, porque son pequenos e pequenas cociñeiros en potencia, verdad? Sí. E en especial para Gabi de Viveiro, Xulio Mato, manda O prometido de deuda, Gabi, O prometido de de Viveiro, un bico grande, grazas por vernos todas as tardes. Aí está, un aplauso para Gabi, que nos ve todas as tardes. Dende Viveiro, moi ben. Moi ben, que estamos moi contentos polo recibimento, pola cantidade de xente que veu a vernos a Biblioteca Municipal, así que hoxe vamos a dedicar a receita, Xulio. Veña, porque feito. me apetece. Feito. A Vila de Viveiro e a xente de Asturias que nos veu ver, Tamén. de Lugo, De de Lugo. toda a provincia. A Mariña é maravillosa e nós queremos dedicar o que nos trae Olga de Barro en Noia. Son Olga, son de Barro, de Noia. O meu arroz fago con sofrito, tomate, pimento, zanahoira ás veces tamén, e ben pochadillo todo, despois a carne, botarlle un poquinho de viño blanco e unhas especies, e a verdad que me sale ben. Na miña casa gusta, entonces vamos, non me din que non. E doi aos cociñeiros que me den outras ideas de outro tipo de arroces. Saludo pois a miña familia de Rianxo e aos meus fillos de Noia. Aí está, vamos a dar un aplauso a Olga de Barro, que está con nós hoxe. No Voltas co Prato, da Televisión de Galicia. Bueno, temos musiquiña, Sí, estamos estamos. a golpe de luns, empezando a mover as caderas, porque xa estamos cerca do venres. Queda Xa nada. estamos cerca do fin de semana. E Xoán Quemeixeiras vai facer arroz como? Con unhas costeletas. Bueno. De año. Bueno. Costela de año. Ver lanzado. Home, non. Vas a por todas, Sabes o que hai, non? Con isto. Mira, mira. Vai só como un violín, Material. Moito sabor o que trae Xoán Quemeixeiras. Moito sabor. Non sabemos aínda como vai facer, pero igual está rico. Seguro. E Xulio Mato? Pois mira, eu voulle dar unha volta Ah. ao tradicional arroz con bacallau. Bueno, que me dis? Sí. E que vas facer? Pois vou facer un arroz, Con bacallau? un arroz, e despois vou facer un bacallau o pilpil, ese pilpil vamos a engadir ao arroz para facelo melosiño, e vamos a cimbrar 4 ovos. Ostras! Atención, os somos gañadores de Don Xulio Mato, Bueno, xa veremos porque aí hai costeletas de año. Bueno, veremos que é o que pasa. Pois, señoras e señores, toca cociñar no Voltas co Prato, cociñamos arroz, marchamos con Xoán Quemeixeiras. Imos aló. A ver, don Joanqui. Joanqui. Empezamos marcando, non? Veña, no, antes de nada, Que? claves do arroz. Porque moitas veces estamos falando sempre de que o arroz que é moi seco, non sabes facelo, ou socarrato, ou que quede meloso, nada, É que hai tantos cheiros, de feito, el vai facer un pouquiño Melosiño, meloso. Eu quero facer un pouquiño máis seco. Vale. E despois está o arroz caldoso. Para min é dos máis guapos, o Sí. caldoso. Buah. Falamos de caldo. Sí, sí. É dicir, de coller sopa... Como o de máis- Bogavante. Efectivamente. Ti máis eu entendémonos. Efectivamente. Ahora, os secos tamén están moi ricos. Correcto. E que non podo decir tampouco nada. E despois unha cousa que fago moito na casa É que, vale é marcar. cocer, si vou nas marcar, Vale. é cocer o arroz. Ora, eu teño, a verdade, eu teño o cazo, pero moitas veces ahora, desde fai un ano para aquí, comprei unha arroceira. É moi cómoda. Porque na miña casa consúmese moito arroz en branco. E Vale, despois vale. salteado, é que o arroz ao final... Vale, Que pero non, penso eu quería que- saber máis ou menos cales son as claves dun bo arroz, sabes? Quer dicir,
Algo que digas ti, un sofrito, as ten que claves, haber. mira, o sofrito ten que ser Xa está. básico, para un arroz, básico. Aí está. O refrito. O caldo ten que ser tamén de primeira. Vale. E despois os tempos, xogar cos tempos, depende de cada arroz, ten Aí está. 15 minutos, 18 minutos, eso miramos a parte de atrás do paquete e xa o sabemos. Entón, refrito, caldo e tempo. Efectivamente. Que son as tres claves Son dun as arroz. tres claves. Moi ben, gústame. A xente da casa que nos chama é 664-483-419. Ese é o teléfono de Voltas co Prato que podedes chamar para o que queirades, Queredes falar sobre o arroz? Cal é o vosso arroz favorito? Caldoso? Seco? Socarrat? Unha trampa? O arroz que fai Xulio que é o peor de todos? Chamade, queremos saber. No 664-483-419. Recordade que, como sempre, repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 outra na televisión dos arrozes. Ben. Ostras. Vale, aquí marcamos nada máis o xusto, porque despois van 5 minutos de forno. Sí, pero- E xa sabemos que estas costeletas, o xustiño. Claro, porque isto telo que estirar, porque o año barato non é. O xustiño. No, aquí o ideal, que moitas veces vamos a por las costeletas de año. Sí. Non, o ideal é ir por un cuarto ou por medio año. Ah, para que te salga máis barato. Joder, que hai unha diferencia brutal. Pero moita diferencia. E ao final, oye, que tens a perna traseira, a perna dianteira, pois a conxelas para outro día, pero tens as costeletas e tens material. Truco Porque de si non- Xoanqui a Meixera, Sí. Xoanqui, eres o que fai a compra na casa? Home, sí. Nótase. Por peza, Nótase porque, sí. porque Xoanqui sabe o prezo das cousas, eso é moi Sí, importante. igual co salmón, os peixes igual. O Hola. salmón vas a comprar dúas pezas, en cambio podes comprar marinalo, despois Vale. poñelo a secar, pero un salmón enteiro, ou os túridos, tamén moitísimo máis barato. Unha pregunta, aquí Moitísimo. tes 5 costeletas. Pa cantos far, máis ou menos? Pa canto, con 5 costeletas, mailo arroz, o acompañamento ademais, canta xente pode comer? A ver, Aprox. as 5 costeletas, sabe, aquí o que sabe rico é o arroz. Vale. Porque agora vamos a aproveitar toda a grasa que deixou a costeleta Ole. aquí para facer o sofrito de arroz. Entonces, cando collamos o arroz, Vale. onde vai estar o sabor Entón, guai, se non che toca a costeleta non pasa nada. Aquí é para unha parella, pero vamos. Bueno, vamos deixar a Mira, Xoanqui e a Meixeiras. 250 gramos de arroz, se calculan 100 gramos de arroz, 80 gramos de arroz por persoa. persoa. Que somos galegos, por tanto aquí son 110. Vale. Pois deixamos a Xoanqui e imos con Don Xulio Mato xa alcumado o rei da Mariña. Vamos con ele. Eso é moito decir, Xulio, veña, Xulio, móvete un pouco, móvete un pouco. Estou Móvete buscando un sal. pouco. Estou buscando sal. Está maior, Estou buscando sal. está maior. Estou buscando sal, Antonio. Xoanqui, tes un pouco de sal? Xoanqui, danos un pouco de sal, anda. Un pouquiño só. No, xa che devolvo ahora. Que eso para axudar a pochar, porque non llevamos botar máis sal que para Eso axudar simplemente para que sube, non? Sí, simplemente para que sube, porque como vamos a meter o bacallau despois, xa nos vai salgar. Vale. Entón, mira, aquí teño aceite, allo vale, para o e cayena. pilipil, non? Eso é. Vale. Entón, isto que vamos a facer ahora, cando empecen a dourar, vamos a retirar os allos. Vale. Vale. Pois estou contento, mira, o sábado que fomos desde eu desde Santiago, ti dende Silleda, Sí. chegamos ali ao Pero norte pagou a pena, de Galicia, pagou a pena. Pagou moito a pena, sí, porque sí. nos recibiron, a verdade, é que foi Super ben, moi bonito. super ben, moita Moi bonito, xente. moita xente, sí. Moita xente, e que chulo está Ribadeo. É que ti quedaste A mí prendido me de encantou, Ribadeo. é que me encantou. Dixen, joder, todo peatonal, Estás así tienen que ser prendido. todas as vilas. Como Todo dixe peatonal. Xulio Mato dixo, estábamos ali en Ribadeo e dixo unha cousa moi bonita que é nótase que é unha boa vila porque hai a mesma tenda unha enfrente de outra. O mismo país. Dixen, aquí hai pasta porque, mira, esa tenda ten a un lado e o outro un da lado calle. e o outro, dixen, aquí hai pasta. sí. Sí. Bueno, mira, Ole. que empezan a dourar, non queremos que se nos douren demasiado tampouco, vale? Sí. Pero vámonos sacar unha para que non nos rompan despois o botar o bacallau o sabor do allo e da Vale. cayena e da... Bueno, sí, da cayena. Xa o temos aí. Oye, dixo Xoanqui que era importante o caldo, o refrito e o tempo. Sí. Para ti tamén? Fundamental, claro. Fundamental. Pois nos arroces, sí, é o que marca. O arroz que non este pasado, que teña un bo sofrito, que é o que lle vai dar sabor, Vale, e que teña un bo caldo. moi ben, Vamos a baixar un poquinho aí a cebola. Mira, entón aí isto, xa temos aceite quente, entón o que vamos a hacer ahora, vámoslo confeitar, vale? Entón, metémolo aí. Ah, mételo no pilpil, claro, no aceite baixamos. do pilpil. Ahora está quente, pero vámoslo baixar Vale, para que vale. vamos a retirar estes allos para que non se nos pasen. Porque estes allos despois vamos a botar tamén, Pero os allos vexo que os estás intentando retirar todos porque igual un xe che contamina bastante o sabor, ou non? No, porque non quero que me rompan, Ah, porque vale. agora o bacallau vai soltar auga e vai soltar A xelatina, o cartíleo, sí, entón, bueno. o que non queremos é que nos los reblandece demasiado. Despois van volver. Vale. Van volver para aquí, pero deixámoslos aí. Entón, ahora, como ves, isto baixámoslo xa ao 3, incluso podémoslo baixar ao 2.
porque non queremos que se cociñe, queremos que se coza nese aceite, vale? Mira, eu como sabes que son un divulgador gastronómico moi recoñecido en Galicia en parte do estranxeiro, teño unha pregunta que facerche. A ver, contame. Para confeitar iso non fai falta cubrirlo todo de aceite. Non, podémolo confeitar coberto de aceite, pero eu o que quero facer é un pil-pil. Vale. Entón, non quero que teña exceso de aceite. De feito, vou ter que quitar un pouquiño xa. Con que este cubrindo prácticamente a mitade, porque despois vamos a dar a volta. Xa faz medio e medio, Ten que ser aceite abundante, eso é. Ten que ser aceite abundante. O ideal sería estar cuberto, pero claro, o aceite está ao precio que está. Entón, desa maneira, podémolo confeitar igual. Entón, que en realidad é por non ser por agarrado. Está moi ben, non, por agarrado non. Pero a pregunta gustouche. Por economizar, sí. Estou convencido que non é túa, pero sí. Estás convencido? E tes razón. Vale, veña, vamos chamar a convidada de hoxe, señoras e señores, recibimos cun fortísimo aplauso a Olga de Barro en Noia. Un aplauso para ela. Hola, Olga. Ven por aquí, ven por aquí, ven por aquí. Arrímate aquí ao medio dos dous. Que tal, como estás? Ben. Ben. Estou mirando. No, chegou, cruzou as maus así por detrás. Miro. E dixo, estou mirando xa aquí. Home, estou pensando. Así se ven as obras, verdad? Isto é unha obra. Pois contame algo que che parece que estás vendo. A ver se sabe tamén como o do meu fillo o domingo pasado. Teu fillo fixo un arroz con bacalhau? No, fixo con algo de pulpo e setas pequeniñas destas. Ostras. Carrilolas. Sí, unhas larguiñas pequenas. Ui, xuri. Bueno, que? Que vas ter competencia co fillo. Iso non ten nada que ver. Mira, vamos a facer un Ele é un cociñeiro. con bacalhau, perdón. Con bacalhau. O bacalhau vamos a facer o pil-pil. E o pil-pil vamos a botar ao arroz, para que nos quede melosiño. E despois vamos a poñer, despois non, antes vamos a poñer 4 ovos, que esa xema vai nos axudar a que quede meloso. Ah, vale, a xema vai ser o que fa que teña textura como... Xa verás, vamos... Textura como de risotto, non? Así un pouco... Eso, pero sin nata e sin queixo, vale? Entón, mira, a cebola xa está doradiña, entón vamos a botar ahora tomate triturado e vamos a botar un poquinho de alfábega seca. Vale. E ahora deixamos un poquinho o lume tamén e deixamos, tan pronto reduza un pouco o tomate, xa vamos a empezar a blanquear o arroz. Bueno, Olga, entendo que te levas ben cos arrozes, non? Sí, gústame. Gustanche. Hai algún en particular que che guste máis que outros? Eu que sei, por exemplo, eu son moito de arroz con lubricante. Frases non. Ti non? Non? Non chego a tanto a altura. Ti con berberecho, ao mellor, non? Con berberechos, con ameixa. Con ameixa está moi rico, Con berberecho está superbo. É que claro, está bo con todo o arroz. A ver, a mí gustame incluso ese que lle chaman na televisión en Canal Cociña, este que hai, que eu fago moitos anos. Ese arroz blanco con fideus fritos. Que? Eu Eso existe? No Canal Cociña da televisión. Ese canal que é peor que TVG, verdad? Debe de ser, pero está mallado, Está mallano. Eu fai anos que o fago. Que o faz? Que mo dixo unha tía miña que veu de Venezuela. É mallano. Está buísimo. Xo, tes toda a presión do mundo. Tens que mallalo. Arroz blanco con fideus fritos, fai nun día xa verás. Arroz con fideus fritos, temos que facer, Hai que buscar a receita. Hai que buscar a receita, temos que facer. En Canal Cocina, dame donde... Si, di máis veces outro canal que non sexa a TVG. Pero estou dicindo onde busquei prensa. Mira, ahora que xa temos o tomate prácticamente reducido, voulle botar xa o arroz para que nos axude a chupar eso que queda. Que rico, vai estar. E vamos a blanquear un ratito. É que arroz llevo. Este é un arroz que hai que mover moito porque quero que quede meloso. Non hai o arroz, ti sabes que unha que se mestura co sofrito, co refrito, e o mollamos non hai que movelo. Este vamos a mover moito para que vaya soltando todo o almidón, non? Todo o almidón, eso. Moi ben, pois vamos deixar a Xulio Mato aquí, Olga, e imos con Xoán que Meixeres, arrímate aí, por favor. Moi vas, que tal? Arrímate. Dándolle voltas. Bueno, xa sabes como vai. Mira como move o sofrito este. No, o sofrito do arroz ten que estar moi doradinho, que perda toda a humidade. Que leva? Leva básico de todo, un pouquiño de cebola, unha cebola concretamente, un cuarto de pemento, o que sí gusta moito o tomate seco, dalle moitísimo sabor. Sí. Voulle botar, como é carne e como é cordeiro, como é o año, voulle botar un chisquiño de... De orégano. De tomiño. E ao final voulle poñer un pouquiño de romeu. Vale. Para aromatizar un pouco, claro, cas carnes e sobre todo co cabrito, co año, joder, queda moi ben. Teño unha curiosidade, casi parece que o estás planchando en vez de... Porque leva moi pouco aceite, non? Moi pouquiño, e que sabes que? Gústame que o aceite vai ao final, despois isto vai soltar bastante grasín no forno, entendes? Xa. Si non, tamén excedemos moito en aceite, tampouco é bon. Xa.
é máis rico, non? Veremos a ver Pero que gusta pasa. así, que vaya seco, e despois todo eso no forno empeza a dar un pouquiño para baixo, é suficiente a grasa. Un pouquiño de pemento doce ou picante, eso según a gusto, e agora, para pajar o pemento, botamos un chisquiño de viño. Ui, olha, Aí. non quería dicir nada, pero estarlle poñendo boa cara a isto, eh? Home, claro. E agora é cando facemos a marmelada. Que estou yo poñendo boa Está cara. mirando. No, Porque é que... estou moi emocionado. Ti sabes que me meto dentro da cociña, non sabes? Sí, no, pero é que veixo que Olga tenlle boa cara, está Mira, atenta. e agora que temos xa así medio marmelo, ves? E Ola. cando lle metemos O arroz, o arroz. ole. É bomba o teu. Vale? Sí, é bomba. Bombo redondo, vale igual, E nacaramos todo lo gran. Nacar quere decir que vamos a sufrirlo así, non sabes, sin que se pase absolutamente nada, pero sí que vamos a coller que cada gran colle o seu saborciño, vaya collendo o seu. Riquísimo. Isto vai estar riquísimo, Olga, e nas túas mans vai estar a Un resposta. minuto máis O e que vai botamos o gañar? caldiño. Olga, terme que dicir cal das dúas receitas levarías ti para a vila preciosa de Noia. Xa veremos cando como está. Xa direi ao final, non? A que máis saborosa este. Vale, pois nada, Hasta pois entón ahora. vou te mandar para ali para a zona de sufridores. Vale, Tens que ir. pois vamos. Vale. De acordo. Veña, vamos dar un aplauso a Olga, que ven de Noia, está con nós, con a Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Imos quedar un minutiño con Xanqui Ameixeiras porque está botando caldo. O caldiño. Andas vertendo no caldo e iso queremos ver, eh? Aí vai o caldo. Vale, e agora? Vai o doble de caldo máis un pouquiño máis. Sempre, vale? Doble de caldo máis un pouquiño máis. Depende do que falamos antes. Se queremos facer un pouquiño como pois 3 de caldo ou 4. Se queremos máis acuoso. Se queremos un pouquiño máis seco, con 2,5 pode chegar. Caldo de carne. Ou. De carne ou de verdura. Eso como queiras. Ué, de verdura tamén lle quedaría ben, claro. Que Aquele vedo- sofritín e claro, tal. porque xa ten a verdura e despois o año ten un sabor tamén moi característico. Hombre, de verdura. Xulio di que o seu é de verdura, claro, non vai quedar sin girar. O teu é de verdura? de verdura. Vale, moi ben, Xulio. Gracias por Perfecto. preguntar. Perfecto, é de verdura. Pois veña, vamos contar mentras tanto cousiñas a Galicia, porque, señoras e señores, di o título do programa que en Noia Foz, arroz, pero isto é así no mundo inteiro, Este cereal é a principal fonte de alimento para máis da metade do mundo, é así. Ao principio dos tempos atopábase en estado silvestre a cacola, pero hai uns 8.000 anos comezou a domesticación, sí. Os labregos da época foron escollendo grans e colleitas ata deron con variedades máis resistentes e de maior rendemento. En cada zona as variedades eran distintas, máis ou menos auga, calor e mesmo altitude nos cultivos, xa sabedes que todo influe. E por iso temos agora tantos arroces, máis de 80.000 catalogados, que se sepa. A Península Ibérica chegou cos árabes e foron eles os que nos aprenderon a cociñalo e cultivalo, pero iso foi sobre todo na zona do Levante. Aquí en Galicia tardou máis en conquistar os nosos padais e gustounos máis como larpeirada. Sí, o arroz con leite é un clásico deste país, pero agora tamén sabemos valorar outras preparacións. Animádevos coas nosas propostas de hoxe e xa nos contaredes, como sempre, en @voltas, co prato, galloso. Imos por ti. E vamos te pillar. Vamos aí. Sí, e vámoslo pillar. Pues estamos aí. Vou con Xulio. Que veña Galloso probar o arroz. É que molaría. Galloso viría probar o chuletón, xa o sabes. Non sei. Non sei que lle gusta máis. Gustalle moito o chuletón, sí. Bueno, porque non probou este arroz. Mira. Estamos un pouco anticipando a Coresma, Claro, estou botando Aquí. o caldo moi pouquiño a pouco, mira como xa vai espesando, ves? sí. Vamos botando moi pouquiño a pouco e vamos movendo constantemente. Vale? Para que nos solte todo o almidón que se poida, porque, repito, quero un arroz meloso. Vale? Sí, sí. Mira, aquí xa apaguei, xa lle botei de novo os allos aí, vámonos meter no aceite. E mira, non sei se se ve, pero xa empeza a soltar aquí, temos todo, ves? Esta parte de aquí. A ver si se ve, a ver si Non sei se pode ve ver, na a ver casa. se pode ver na casa, porque parece como que está Xa está aí, soltando. toda a uguiña, ves? Todo isto Ves? que temos por Aí, aquí. mira, está no vendo perfecto. Mira, aí o cambio entre a auga máis... Sí, sí. Claro, todo eso é a xelatina que vai soltando o bacallau e que nos vai axudar a facer ese pilpil. Moi ben. Entón vamos a botar aquí un pouquiño máis de caldo. Eu o arroz sempre o teño a tope, vale? A min gustame que este a tope para que bailen os graus, se dixen algunha vez, para Que bailen os graus. que bailen os graus dentro do caldo, que non se así non se nos agarra. Pois imos repartir cartiños para a xente que está na casa. Atenção! Que peixe emprega don Xulio Mato na súa receita de hoxe? Bacallau. Bacallau. Non é complicado, Que é? Bacallau, que non é Pois veña, complicado. 664-483-499, chamade. Temos 50 euros en xogo, así que, por favor, chamade. Chamade, Queremos repartilos.
E son gratis. Home, mira, vamos a E a quitar... mí non nos van dar, nin a ti. Vamos a quitar parte do Así que- aceite. Vale? Ajá. Mira, cólleme un papel que teño aquí. Donde? Dame, dame. Aquí, xa está, Ah, vale. para limpar aquí. E ahora vai volver ao lume. Ah, mira, aí ves un montón a xelatina, Ves, ves? aí sirve toda a xelatina, Sí. vamos a mandar poñer ao lume. E agora o que vamos a facer é empezar a mover un coador e tan pronto empece ahora a ferver. Este agua que vai seguir soltando aquí o bacallao, O bacallao. tamén lle vamos a botar, E o arroz tan pronto nos sirva a ferve, o sea, fuerte, vámoslo a apagar, para que Eu- repouse un pouco. Creo que isto do pilpil co coador vincho xa no este programa, verdad? Sí, xa fixemos, sí. Xa o fixeches. Sí, sí. E por que faz así? Porque é máis doado. Aforramos un montón de tempo. Sí. Claro. Non hai que andar movendo tanto tempo e líganos moito antes. Oye, o dato de Xulio Mato, truco, en directo na televisión de Galicia. Sabes que axuda tamén? Xogar cun xeo, botarlle un xeo e así sabemos, porque o pilpil é unha mestura entre a ligazón que produce a xelatina, o líquido e o aceite, que axuda do allo. Un xe. Se botamos un xeo, nunca nos pasamos de De temperatura. de caldo. No, de caldo. De caldo. Entón, botamos un xeo e no momento que empeza a ligar, retirámoslo. Na miña vida, Un día fago cho con xeo, vale? Por favor. Claro, está Por favor. feito. Está feito. Mira, ahora vamos a apagar aí. Cando empeza a ligar, avísame. Avísote, E mentras eso. tanto vou con Xuanqui, vale? Perfecto. Veña. Xuanqui. Eu colocando xa aquí, mira. Vale. Esto é pro forno, É que o que temos aquí, Eso é pro forno. como diría Caneda, non é pataca minuta. Dixo el. Hola. Esto vai pro forno agora. Claro, pero isto tivo que estar cociñándose un cacho, quero dicir, pasou un tempo, non? Sí. Houve un pouco de maxia televisiva. Uns 15 minutos ou así. De feito, ao grande lle falta un chisquiño. Vale, Vale, que ahora remata no forno. 15 minutos pasaron, Sin máis. E vai quedar sequiño. Isto, por suposto, que Eso somos bota, sí, sí. hombre, que isto é o... a sustancia. Claro, o que falábamos antes, esta grasa é a que vai aportar. O resto, quero sin grasa. Sí, sí, sí. Oh, chega aí o primavera, temos que... Está unha maravilla, Listo. E agora, E agora ao forno. ao forno imos. Veña, canto tempo, canta temperatura, Xuanqui? 5 minutos 230 graus. 5 minutos 230 graus. 230, 240, máis ou menos. Por aí. riba, por baixo, por todo. Por todo. Por todo, vale. No momento que comeza a ferver, xa casi o podemos quitar e tapar. E deixarnos reposar. No momento que comeza a ferver, xa con ese calor residual, remátase de facer o arroz. E agora que tes aínda tempo e demais, que vas facer? Mira, teño unha mayonesa que xa teño feita e teño allo Claro, negro. claro. E vou no facer, en vez de unha allonesa con allo normal, Con allo vou facer negro? con allo negro. Si, nada, simplemente batila un pouco Vale. e nada máis. Repásame ingredientes Sin máis. rapidamente para a xente da casa. Catro Entendo que leva culleradas de ovo, mayonesa, aceite, non a mayonesa normal, Sí, o ovo, aceite que sal, fixeches tantas veces xa, Sí, e botas o yo allo. limón, claro. Un ácido, ten que levar unhas pingas de ácido, que pode ser o vinagre ou limón, e xa está. Unha vez que tes montada, podes botar o allo e xa. vale, pues, o allo botarlo unha vez que está a mayonesa Sí, así feita. efectivamente. Bueno, podes botarlo antes, Vale, pero non o sabía. Aquí temos... Pues, vale. Aquí temos o tempo, como temos o tempo. Hoxe non ten presa, como podedes comprobar. presa, Que vai tranquilo, teño o forno vai tranquilo, Vouche decir, na casa, cando queremos non traballar, usamos o forno. Vale, dalle a ver se cambia de cor. Cambia, así, volves así como un non negro. Un gris, non? Pero Así. un gris así, sí. Vou, agora collo, un segundo, que quero ver isto, un segundo. Xa está, Vale. Xa o tenes, queres probarlo? Estamos tuneando unha mayonesa, así. Toma, mira, este está limpa. Ahora queres que o probe. Home, claro, xa que estás aí, o allo, moi rico. Está boísimo. Vouche dicir, os meus fillos de desayuno pola mañán, Dalle un toque. Que Almorzos. xa vou! Vou con Xulio Mato. Veña. Xulio, tens que repartir cartos comigo. Home. Dille, Miguel. Miguel. Manuel. Manuel. Estarme facendo... quedar mal. Manuel, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Moi ben. Nós tamén. Mira, chamas xusto para ver como vai empezando a ligar o pilpil. Gusta o pilpil, Manuel? Sí, Bueno, pois aí o tes. Mira como liga. Non sei se se ve. Sí que se ve, sí que se Sí ve. que se ve, mira, ves? A ver, Manuel, cóntame. Supoño que en Vigo tedes un tempo espectacular hoxe, porque temos aquí 20 e pico graus en Ordes, aí tedes que estar de maravilla. 29 grados. Oh, que ben, Estás a 1000 pa ir, Bueno, estiveche atento ao programa, Manuel. Sí, a ver, sí. Bueno, pois vamos a ver se é verdad. Bueno, por nada, deixote con Xulio, vale? Veña, fala aí con ele. Manuel, Dime. chamamos por Cañotas para que veña. Ven, Cañotas. A ver, no. Bueno, que peixe utilizo eu hoxe po arroz
Bacallao. 50 euros. Ahí está, un aplauso. Emanuel, tenemos 50 euros, no voltas comprato, van para Vigo, Van para Vigo. Ya te digo. Ya te digo, Oíche unha cousa, que arroz prefires ti? Se tuveras que escoller un, queres máis de costeleta de año, de bacallao, cal che gusta máis? Posiblemente o das chuletas do outro señor. De año, non, o de Xoanqui, sí, Manuel, sí. acabo de dar 50 euros. Muchas gracias, sí, Vale. señor. Pois é o que Manuel, hai, tío que sabe. Manuel. o que quería eran uns 50 euros non o teu arroz. Acabo de mandar 50 euros. Pero que non quero o teu arroz. Así mo pagas. É que... Nada, Manuel, non lle fagas caso, xa sabes que podes vir cando queiras ao programa, vale? É que eu son máis de cordero. Ves? Bueno, casualidad, hombre. Ves? Bueno, da igual, los 50 euros ganáchelos igual. Honradamente. Veña, un bico. Bico, chao. Chao, hasta luego, chao, Manuel, chao. Bueno, mira. Chao, chao. Manuel. Mira, vamos a botar ahora un poquinho máis de aceite, de caldo, perdón. Vámoslo levar. A ebullición. A ebullición. Aí está, aí está. E ahora é cando llevamos a arrimar aquí. Atención, Galicia. Para. Xoanqui, ven aquí, ven aquí. A ver, eu quero ver. Atención. Xulio Mato cimbrando 4 ovos en directo, arrimándolle 4 ovos. Cimbrámoslo, arrimámoslo, como vai? Como queiras. Así. Mira, Embarcamos. Con cuidado de non romper a xema, vale? Vale. Ahora Chegando ao che vou dicir punto por de qué. ebullición. Ahora che vou dicir por qué. Ah, Ahora che vou dicir creo que por xa qué. sei por onde va. No, él dixo que é para facelo máis meloso. Quere callar a... Mira, vamos quere a callar a Clara. Claro, exactamente. Bueno, oye, que Mira, está moi ahora ben con a idea, cuidado, vamos a ir te parece? movendo. Me parece unha Vamos idea a ir cojonuda. movendo e callando Ves, a Clara. Clara. Ah, Ves, callamos a Calla Clara. a Clara. E deixamos a xema. E a xema vamos Ves. a facer despois bueno, co pil-pil. bueno. Ves, mira, facemos así un movimento sinuoso. Facemos Ves? oitos por aí infinitos, Vamos, non? que calla a Clara. A Clara sí que queremos toda callada. A idea Pero a de... Xema non interesa. Xema é o que Claro, te fai é que dar a a grasiña e velocidade, dar a untuosidade. efectivamente. Claro, a idea de Xulio é Ves, que non Xoan rompan que se sea esas... un divulgador. A tua idea é que non rompan esas xemas, non? Eso, hai que intentar que non rompan. E se rompen tampouco pasa nada. Claro, Pero vai quedar aí, xa, tampouco, Mira, apartámoslo xa do lume. traemos Estamos con aquí. show cooking en directo, a xente paga por estas cousas, A xente paga por ver a Xulio Mato facer estas cousas. Mira, nós estamos facendo aquí totalmente gratis. Claro, Para todo Galicia. claro, por eso está cañota. Si tuviera que pagar, non estaba aquí. No, tens razón, Vale, mira, entón ahora vámonos a deixar. Estoy mirando así. si yo rompo alguna. Non lle ha rompido ninguna. Non rompe, non rompe, Está todo aí inteiro. ves? Aí están, as 4 enteiriñas. Entón, agora o que vamos a facer é o siguiente. Temos aquí, xa quitei a piel para botarla aquí, para que solte xelatina, e vamos a sacar lascas de bacallau, que é o que vamos a colocar despois en riba dese arroz. Mira como la mina está O sea, perfecto, confitado, claro. Este arroz además é de Sí. tempo de Coresma, É de Coresma. Está moi ben, Está moi O sea, ben. teño cordeiro de Dios. Sí, que quita o pecado do mundo. Piquito pecado do mundo. O sea, que a ver con que compites. Non vou ter piedade de vos. Cuidado. Cordero de Dios que quitas El pecado del mundo. Cordero de Dios. Vale, mira, Bueno. non damos pa máis neste Ahí programa, está. eu sinto pola xente, pero non valemos pa outra cousa. Vale, Ahí está. Adiós, Xoanqui, pensei que marchaba. Nada, no, vou a ir. Vou ir ao forno. Vale, vale. Mira, vou ligar un Nada. momentiño o pilpil. Que? Vamos O a dar pilpil ou non? Se non marcho Sí. con el pa forno, No, vai No, por pero- forno e mentras eu acabo de ligar. Veña. Vale, pues veña, Quere imos ligar pa aí. forno con Xoanqui e Meixeiras. Nada, esto queda aí, pechar, empratar Ajá. e listo para comer. Ui, non lle Mira, faltou mira, nada porque... mira, Mira as gafas, mira as gafas. Bueno, ahora xa, a dar a volta están amaestradas. oixe. Isto merece un tachán, Aí está. Vedes? Un tachán, por Esta favor, é a por isto. grasiña que estamos buscando, xa nin máis, por eso estaba tan seca antes, pero agora xa temos sustancia máis que suficiente aquí. Este ten un aspecto que flipas. Vale, e agora empratamos. Uf, como vai estar isto, Tiña razón Manuel de Moi ben. Vigo, isto... Tela, non? Tela, Vamos Tela, por tela. aquí, Mira o recendo que ten. E solamente estuvo un ratiño, Oiche, isto é para máis de 2, Igual, Bueno, 3 ben o comen, macho, 3 ben o comen, Ti, isto. deixa probar. Vale, vale, vale. Unha vez comprobes. Bueno, pues creo que vou ir con Olga a ver que me comenta que lle parece isto, non? Non sei. Aí está. Hola. Pois veña, vou con Xulio Mato e paso despois con Olga. Veña. Pois mira, tan pronto nos ferva. Vai que vai. Mucho gusta, Mucho gusta invadir o meu espacio personal. Cántame. Cuchiribi, ese pilpil. Mira, xa está. Mira, mira, mira. ¿Ves? Ahora, dá hecho traballo, Está espesito. No, sabes por qué? Porque tiña bastante aceite. Tiña que retirar un poquinho máis. Ah, Pero mira, xa o temos. ole. Ahora tan pronto nos ferva un pouco. Xa vai ir pa aí. Ves? Xa está espesiño.
Entón, Xulio Mato, estánche saindo os plans ben, como dirían no equipo A, non? Porque Sí. tes a textura que querías grazas ao homo. Efectivamente, mira. E o pilpil, mira o pilpil, mira o pilpil. Ahora vamos a mandar aquí. Esto es sabor, sabor e sabor. E ahora o que facemos é rompemos, ahora xa estamos fora do lume, rompemos estas xemas e mesturamos todo. Tanto cuidalas. Claro, pero queremos que callen. Tanto cuidalas. Queremos que callen ahora fora do lume. Mira, gustaronme tanto as receitas de hoxe que xa vos vou dar un aplauso previo. Un aplauso previo para estes dos cociñeiros. Pódese creer, Porque merece. E imos con Olga, co público do Voltas Cooperato. Imos para lá, venga. Ahora, si queréis, poderme aplaudir a min. ¡Bravo! A ver, Olga. Bueno, como estás? Ben. A recente, verdad? Ule ben, Sí, sí. Eu... Non sei, Está a cousa un pouco... Está complicada a cousa, mira. Pero que Esta. non me oia ninguén. O meu plato preferido é arroz con bacalao, así que non sei o que te diga. Atención aquí, Que non Acaba oia, de que non pasar oia unha ninguén. Que non oia ninguén, pero acaba de decir que o seu prato favorito é arroz con bacallao. Así que, bueno, a man alzada vamos facer unha enquisa entre xente que está aquí. A ver, atención á xente que está aquí. Vou facer dúas preguntas, vale? Levantado o brazo. Quen pensa que o arroz con bacallao de Xulio Mato vai ser o vencedor ou está máis rico? Quen non pensa? Que levante a mão. Meca. E agora espera, quen pensa que o arroz con costeletas de año precioso de Xoanqui van gañar? E vos levantades outra vez? Aquí hai xente votando doble. Ui! Hai xente votando doble, pero parece que a balanza está moi para Xulio. Veremos que é o que pasa, porque xa sabes como pasa neste programa. De repente... Hai que probar primeiro. De repente, tlas. Hai que probar. Vamos ver o de Xulio. Queres? Vamos. Pois veña, vamos para lá. Un aplauso para Olga, que está con nós, con Voltas Cooperato, ben de barro. Olga! Bueno, vamos a ver. Pégate ya, don Xulio Mato. Aí, aquí, Olga, aquí. Vente para aquí. Mira. Oh, espera, súbelle aí a Julio Iglesias. Súbelle aí a Julio Iglesias, que se escoite Julio Iglesias. Aí está. El bacalao seco. Oh, é que... Historia, da música, da televisión. Vamos a botar aquí. Unha base do arroz. Mira, ver un bacallao soando Julio Iglesias de fondo. Buah, Eso é, vamos. Eso é... Para ti é un sono, verdad? A min é un soño que... Sí. Mira, e agora con outra culler vamos a colocar aquí por riba unhas rasquiñas. Estánme dicindo polo pinga polo auricular que está Xoanqui Ameixeiras preocupado. No, é que isto porque é un pratazo, sabes? Está preocupado ante o que poida pasar, Xoanqui. Está moi rico. Esto sería un arroz con bacalao, pero bueno, un poquinho diferente do que Veña, estamos pois agora sí que aceitos. llevamos a dar un aplauso a don Xulio Mato porque o merece, porque é un gran cociñeiro. É sorprendentemente unha boa persoa, Pero que parecía que... Vamos con Xoanqui, veña, ven por aquí, Olga. Eu xa teño empratado. Ostras! Xa teño Que listo. foste rápido. Sí, xa que rematei, xa vai para dentro. Tostadiñas e un poquinho a ver se che gusta con mayonesa para mesturar co arroz. Bueno, aí queda a proposta. Pois, señoras e señores, tamén lle temos que dar un aplauso a don Xoanqui Ameixeiras, artista da cociña. Vamos para ali a probar, ven. Moitas gracias. Vamos a probar. Ai, pois Olga veu de barro de Noia e non pensaba que hoxe iba a ser super afortunada a hora de probar estas receitas, Como te sintes? Ben, Sí. preparada para probar. Aí va. Veremos que é o que pasa. Ponte aquí máis para o medio, porque te vexa ben. Aí está, Aquí te mientras veo, tanto, sí. repartimos cartiños, ti podes ir probando, Ui, repartimos cartiños para a xente da casa, veña. Que carne emprega Xoanqui Ameixeiras na súa receita? Año ou cordeiro? Año. Año, neste caso. Año, neste caso año. Año, eu creo que é máis fácil. Yes. Esa están chamando 664-483419. Están chamando dende Carballo, está chamando Josefa. Que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Que tal? Como estás, Josefa? Ben, Bueno, supoño que tedes bo tempo, non? Tamén por Carballo. Creo que fai bo tempo en toda Galicia, así que... Sí, fai un sol de cara. sí, un día moi bo, moi bo. Está o día para ir pasear, Home. A verdade que sí, a verdade que sí. Ou unha precioso. terracita. Ou ir a é verdade, unha terraza. É máis largo o día. Que É máis largo. Ainda non estamos acostumados. Correcto, é verdade, que hoxe xa... Hoxe pega duro, claro. Hoxe pega duro, Hasta moi as ben. 9. Pois, Josefa, por 50 euriños quero que me digas que carne emprega Xoanqui na súa receita. Año. Moi ben, aí está un aplauso.
Pero a Josefa de Carballo que leva os 50 euros do Voltas co prato. Josefa, mandamos un bico moi grande. Antes de colgar, dime cal crees que vai gañar. Que? Cal crees que vai gañar, de Xulio ou de Xoanqui? Non sei, pero que están as dúas moi boas. Pero a de Julio está moi boa e a de Xoan tamén. Están moi boas. Perfecto, a mí moi ben. Parece a mellor opción. Josefa, un bico grande, chao. Hasta luego. Igualmente, chao. Chao, chao. Pois a ver que nos conta Olga de Barro. Non lle vamos alá. Olga, despois de probar as dúas receitas, quen gaña o a Voltas co prato o día de hoxe? Sinto polos meus compañeiros, pero gana o de... Xoanqui Ameixeiras, aí está! Co seu arroz de año, moi ben. Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade co Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas, como sempre, no Voltas co prato da Televisión de Galicia. Chao! ¡Qué ombliguito! ¡Qué cuerpazo! ¡Qué piernas! ¡Qué mulas! ¡Qué pechas! ¡Qué bocas! Y todo lo que termine en asa.